que falar. E agora tamén hai debate. Cada luns ás 12 do mediodía en Radio Líder Santiago abrimos os micrófonos para analizar o que pasa na cidade. A actualidade dende todos os puntos de vista. Hai debate todos os luns ás 12 na radio, na web e a través de Facebook Live. Radio Líder, o lugar onde Compostela opina. Temos nas nosas redes sociais a nosa cabeceira de Hai Debate, aqueles ointes esa promo que indica que hoxe luns 29 xa, San Pedro de xuño de 2026. Estamos neste estudio, como sempre, pois ben acompañados para debatir, van debatir as catro forzas, os catro grupos con representación no Concello de Santiago de Compostela. Hoxe vai ser o último Hai Debate, xa que no mes de xullo e agosto pois imos mudar un pouco a nosa programación, máis de verán, máis de ir á praia, máis de desconectarse, non de todo, seguiremos coa programación, seguiremos con outros contidos, máis entretenimento, máis concursos e tamén coa nosa páxina web e redes sociais en plena efervescencia. Imos saudar as contertulias e contertulio deste luns. Miriam Louzao, BNG, moi bo día. Moi bo día. Vamos a falar, por certo, de turismo hoxe. María Baleato, Partido Popular, moi bo día. Bo día. Tamén temos a Marta Abal, PSDG-PSOE, moi bo día, Marta. Moi bo día. E representando a Compostela Berta, a Xan Duro. Xan, que tal? Hola, bo día. Bo día. Imos a falar de turismo, imos a falar, bueno, de como foron as cousas un pouco neste primeiro semestre de ano, de como se anticipan as cousas ao que pode ocurrir neste verán, como afectou ou non o peche do aeroporto, xa está o aeroporto de novo coa súa actividade normal, e tamén un pouco da taxa turística. Eso que se implantou hai pouco tempo e que supoño que xa haberá unha serie de cartos en que se van investir e demais. Imos a falar de turismo, algo que nos ocupa e nos preocupa, e sobre todo tamén a concelleira, unha das súas preocupacións é turismo. Miriam Louzao, como foi como está indo este ano? Porque hai titulares, queixas e datos en riba da mesa que moitas veces se pon dende o goberno para revertir aquelas críticas. Como foi este ano e despois xa entramos en outros temas. Ben, pues está claro que o turismo levanta paixóns nesta cidade, iso non o pode discutir ninguén porque é un tema continuo do que se fala todos os días. É certo que unha actividade económica moi importante para este concello. Por empezar, por como foi a toda agora, xa dixemos durante todo este tempo, bueno, non xa oíamos dicindo incluso antes, cando os datos do aeroporto eran moi positivos, xa daquela nos dicíamos que había unha posibilidade de que se estancasen estes datos, porque é certo que despois da pandemia pois o aeroporto de Santiago estaba medrando moi rapidamente e logo despois destas situacións sempre hai un momento no que se estanca e se estabiliza. Certo é que a principios de setembro tivemos esa nova de que Ryanair retiraba a súa base do aeroporto de Santiago e xa daquela dicíamos que iso ia ter un impacto relevante evidente. Conseguimos que non marchase de todo Ryanair, que quedase cunha serie de conexións, pero é certo que retirou a base e retirou moitas das súas conexións e, por tanto, iso é evidente que tivo un impacto. Os datos que tivemos ata o momento no que volveu a abrir o aeroporto foron de estadías baixando, normal, o que decíamos xa que ao baixar a conectividade aérea é evidente que ten ese impacto, pero certo é que unha vez aberto o aeroporto e ademais con un alto número de conexións, nos traballamos desde o momento no que soubemos o de Ryanair, que o soubemos ao mesmo tempo que todas as persoas, non o sabíamos antes porque eles teñen esa forma de traballar. Desde ese momento, desde Turismo de Santiago, fixemos unha importante esforzo para mellorar a conectividade aérea e xa podemos velo este verán con a maior conectividade internacional global da historia do aeroporto e, polo tanto, os datos, xa o di tamén o sector, foron moitísimo mellores desde que o aeroporto abriu de novo. Hai unha previsión boa para o outono, además con un número de congresos de un alto número de participantes moi positiva para os meses de outubro e novembro, e, por tanto, as perspectivas son positivas. E, ademais, pois, vai haber aí un ano santo que
entendemos que tamén axudará a que esas perspectivas sexan pois aínda máis positivas. En todo caso, nós xa o dicimos sempre, máis que traballar por aumentar o número de persoas, creemos que debemos de seguir traballando desde as administracións para que todas as persoas que nos visiten pois o fagan cunhas determinadas características ao longo do ano, aínda que eso é certo que é difícil, porque a xente viaxa principalmente cando viaxa, pero sí que pernocten máis, que poidan coñecernos en profundidade. Vale. Unha primeira valoración que fai a responsable de turismo do Concello, xe representando evidentemente aquí o BNG, Partido Popular. María, que lectura se fai de como se vai desenvolvendo o turismo nesta cidade? Ben, bo día a todos. Ata o momento, o noso grupo, o noso partido está moi preocupado, pero non é que só esteamos nós, sino que tamén está o sector turístico. Os datos deste primeiro semestre de ano non foron bons. Agardamos, como avanza a señora Louzao, que a tónica cambie e que o segundo semestre sexa moitísimo mellor, pero para nós a situación foi moi preocupante. E insisto, non o di o Partido Popular, sino que o di o sector turístico e o din tamén os informes de Exceltur, porque o Concello de Santiago foi unha das cidades, un dos destinos urbanos nos que hubo unha maior caída en rendibilidade hoteleira. Polo tanto, as cifras e a situación parecenos moi preocupante. Nos creemos que a saída de Ryanair afectou moitísimo o noso aeroporto, que faltou turismo MICE, que falta tamén promoción do turismo de proximidade, que creemos que hai unha pouco ambiciosa programación cultural e tamén observamos problemas importantes no transporte, no taxi. Polo tanto, e sobre todo unha falta de grandes acontecementos, porque os que hai os organiza a Xunta de Galicia. Polo tanto, para nós, insisto, non o dicimos nós facémonos eco do sector turístico e creemos que a situación non foi boa. Agardamos que este segundo semestre pois a tónica cambie. Unha lectura do Partido Popular e agora do PSG-PSOE. Marta Val. Ben, bueno, pois eu a verdade é que coincido bastante co que acaba de decir a concelleira do Partido Popular. O certo é que os datos que coñecemos ata agora, os datos oficiais publicados ata maio, son moi malos e non se pode solo achacar o peche ou a marchada de Ryanair e o peche do aeroporto, porque a verdade é xogarnos un poquinho trampas ao solitario. No que levamos de anos, Santiago pois perdeu preto de 100.000 pernoctacións e se o comparamos con Coruña, vemos que Coruña no que vai de anos datos oficiais gañou 30.000 pernoctacións e ademais estamos chegando a un punto en que Coruña pois nos está acercando en canto a número de pernoctacións. De feito, as pernoctacións de xaneiro a maio de Santiago eran 400, ascendeu ao dato de 433.721, mentras que Coruña 410.955, con lo cual este dato a verdade é que nos debería levar a reflexionar, porque o certo é que desde finais de 2024 pois temos estamos vivindo unha inercia negativa no número de pernoctacións, que é o dato que realmente nos importa e que non somos capaces de remontar e insistimos, temos o exemplo de Coruña que se está aproximando o dato de Santiago. Xa decía a concelleira do Partido Popular os datos de Exceltur de rentabilidade hoteleira, que temos Santiago obtén un moi mal resultado e chegados a este punto a pregunta que nos temos que facer non é se vamos a ter máis ou menos visitantes, porque seguro que vamos a ter visitantes, sino se vamos a aumentar a estancia turística, se se vai a aumentar o número de pernoctacións, se se vai a aumentar o turismo de calidade. E aí é onde vemos que non se está a facer, ou polo menos non o que se está a facer pois non está a ter resultado. E, dende logo, tampouco, e isto é o máis importante, non sabemos que está a facer o goberno municipal pois para aumentar as pernoctacións, para aumentar a ocupación hoteleira, porque xa non é solo falar de mellorar a conectividade, que sí, que hai que mellorar a conectividade aérea, e isto interpele pois tanto a Xunta de Galicia como tamén interpele tamén ao goberno local no que se refere pois aos taxis, ao transporte urbano, sino tamén
falta programación cultural. E iso é algo que creo que coincidimos, bueno, dende logo é unha, vamos, é un dato, unha reivindicación común do conxunto do sector, a verdade, que falta unha oferta cultural estable e atractiva ao longo do ano, e bueno, temos aí, estamos ás portas do Xacobeo de 2027, e o sector turístico se queixa, e isto é importante, se queixa que non sabe nin o que está a facer nin a Xunta, nin o goberno local, cando deberían de estar a estas alturas do ano traballando en conxunto, porque un Xacobeo non se prepara de un día para outro. E, dende logo, que é unha oportunidade histórica pois, para volver a recuperar o que todos queremos, que é o turismo de calidade. Simplemente quería facer un pequeno inciso. Ademais de falar da desestacionalización, é importante tamén falar da descentralización do turismo, porque a verdade é que temos espacios maravillosos en Santiago, pero o certo é que están en desuso. O outro día, en desuso ou non se está dando un adecuado promoción turística. Silva como exemplo solo o Castelo da Rocha. Esta fin de semana tivemos a oportunidade de acompañar a Asociación Cultural Rocha Forte na súa comida, que fan unha comida anual. Esa comida suele ir acompañada con unha visita guiada ao Castelo da Rocha. Non se poido facer a visita porque o castelo está sin limpar. E iso é realmente preocupante e alarmante e sintomático do que non está a facer o goberno local para descentralizar o turismo. Moitos temas moi en profundidade, non, pero casi, pero vamos a escoitar agora a Compostela Aberta. Hai moitas preguntas, moitas dúbidas. Aquí pode haber respostas. Xanduro, Compostela Aberta, turismo en Santiago de Compostela. Bueno, é certo que estamos en vías de superar unha tormenta perfecta no ámbito do turismo, que foi esa concatenación da marcha da base Ryanair xunto co peche durante un mes, e nun mes calquera, non pechou no mes de xaneiro, que pechou no mes de maio do aeroporto, e eso evidentemente o impacto é demoledor, aí non hai discusión. No que se está traballando para que os mesmos meses do ano que ven evidentemente se recoñeza esa recuperación. Eu creo que hai que poñer en valor, porque as cifras están aí, o esforzo que se fixo en conectividade aeroportuaria a nivel internacional. Eso é indiscutible, están aí os datos, son comparables con calquera outro ano, e sí que se fixo un enorme traballo nunha situación ben difícil. É certo, porque eu estou implicado tan esencialmente a previsión de congresos que imos ter en outubro e novembro, particularmente os Emergen, que son máis de 5.000 participantes. Eu, como levo mobilidade, pois estou en contacto con eles, un pouco coordinando ese tema. Entón sí que as previsións son moi boas, e nesa liña hai que seguir traballando. Evidentemente, en calquera campo municipal, por decirlo de algún xeito, que as cousas se torcen é moi fácil, e endereitalas require moitísimo traballo e moitísima constancia, pero eu creo que se está facendo un boísimo traballo. Logo, discrepo en parte con mi compañeira Marta Val sobre que non existe programación cultural. Se en Compostela non existe programación cultural, o mellor non existe a programación cultural que ela quixera ou que ella gustaría, ou os grandes concertos que en un día colapsan a cidade. Esa. Pois temos o Son do Camiño, vamos a ter o Gozo Fest agora, pois caeu-nos o último da fila, e están ben, pero tamén son eventos que tensionan a xestión municipal moitísimo, pero programación cultural haina permanente e diversa. Se algo se destacou sempre Santiago de Compostela foi por ter unha programación cultural amplísima. Nos momentos das vacas gordas dos fondos europeos, no ano da cultura, etc., pois había moitos máis cartos para facer eventos, e ora hai moitos menos para os macroeventos. E logo hai unha cousa que hai que valorar, que Santiago de Compostela non ten un espazo con capacidade suficiente para poder montar un macroevento, traer un artista de primeira fila que resulte atractivo económicamente pola cantidade que ten. Pois non sei, nos temos como moito que non digo o Monte de Gozo, que aí sí que evidentemente caben 40.000, pero aí dependes do clima. Sino, por exemplo, o Multiusos ten a capacidade que ten, e é o noso máximo espacio. Pois Coruña ten o Coliseo, que ten moito máis sitio, etc. Ben, son cousas que as empresas valoran, porque as empresas nos podemos querer facer eventos ocular, pero as empresas teñen que valorar o seu
os seus ingresos e logo teremos que valorarnos que tipo de cultura pues, queremos subvencionar para poder atraer. Estos días... Marta, sí, apuntillar algo que quero... Sí, simplemente para incidir no tema da descentralización e da desestacionalización. Ahora no tema da descentralización, estos días coñecíamos unha entrevista do presidente de Guías Turísticos que viña a decir algo así que o 95% dos visitantes preguntan polos mesmos sitios e que con un día e medio chega. Sí. E non vemos que se este facendo absolutamente nada para descentralizar, que sería un bo mecanismo para mellorar os fluxos turísticos, ademais da coordinación que ten que haber coa Catedral de Santiago para regular esos fluxos e esos tapóns que se poñen no casco histórico. Porque realmente, claro, vemos, comentaba antes o tema do Castelo da Rocha, pero temos unha extensísima rede de parques con cafeterías sen uso. Este goberno local pode ter, ten o fito histórico de no que leva gobernando non ter en funcionamento ningunha das cafeterías que temos nos parques de Santiago. Eso axudaría tamén de algún modo a descentralizar, que é o que queremos, que é o que molesta, na cidade histórica. En Conxo temos que poñelo en valor. Eso tamén axudaría a descentralizar e a diminuir esos impactos negativos que xera o turismo nas persoas que xeran a amendua e que é perfectamente comprensible. Esperemos que boa parte da taxa turística se destine a... Agora falamos da taxa turística, pero ten aquí unha serie de... Estivo escoitando atentamente Miriam Louzao. Contestado a todo, vamos a ir. Pues mira, todo, por ir a algo concreto. Preguntaba a señora Val que fixo este goberno para descentralizar, para deslocalizar, etc. Eu voulle poñer 4 exemplos, porque tampouco temos todo o día. Por exemplo, 2 campañas que se fixeron desde Turismo de Santiago. Unha era de Santiago con tempo, Compostela con todo, para poder facer unha visita máis ampla e coñecernos en profundidade, ou a de Compostela e moito máis, que incluía un mapa que deslocalizaba, que explicaba todos eses elementos, todos eses lugares que podemos visitar arredor saindo da Amendua, igual que a campaña de Frágil, que era un pouco non xa de máis dos comportamentos e demais, pero o que facía era saindo da Amendua, todo isto é o que vostede ten para ver. Esas 2 campañas, por poñer un exemplo. Tamén recentemente presentábamos unha campaña de posta en valor do patrimonio natural e cultural nas parroquias do rural, Compostela iconográfica, explicando todos eses elementos patrimoniais que temos nas parroquias do rural e invitando a xente que chega a Compostela pois que coñeza tamén ese patrimonio saindo do que é a zona urbana. Por exemplo, pois repartimos 75.000 manteis co mapa para repartir nos locais de hostalería para poder chegar ás persoas que nos visitan, ademais dunha páxina web e de información desde Turismo de Santiago, ou o programa de produtos turísticos que temos agora mesmo posto en marcha, que o que busca é elaborar novos produtos que teñen que ser todos eles fora da Amendua e que algúns deles teñen que incluir pernocta, algún tamén ten que ser en concreto do sector máis, é dicir, vai haber 16 novos produtos turísticos que se van comercializar a finais de ano para facer unha fase de testeo que estará pois pagada, financiada polo Plan de Turismo Sustentable e que despois teñen que quedar no mercado para poder. Digo 4 exemplos, non vou seguir, pero habería moitos máis. O que me gustaría é que a señora Val agora nos indique algún destes exemplos do que fixeran no anterior mandato, porque, bueno, non os atopei, pero seguramente os hai, entón, pois que nos informe. De entrada, o Plan de Turismo Sustentable que están vostedes executando, igual que moitos fondos Next Generation. Efectivamente, que estamos nos executando. Porque estivos 4 anos sin executar. Bueno, señora Louzao, é normal, están vostedes executando, é dicir, o Plan de Turismo Sustentable... Tivemos que pedir unha prórroga, Marta, cando chegamos, porque non estaba nada executado, pero bueno. Señora Louzao, o Plan de Turismo Sustentable ten un plazo de execución. Que tuvemos que pedir unha prórroga, porque non estaba executado no seu prazo. Non pasa nada, pedimos a prórroga e estámoslo executando. Levan vostedes máis tempo co Plan de Turismo Sustentable do que levábamos nós, pero bueno... E está práctica, remata o ano que ven, quero decir, está prácticamente todo en marcha. Alguna resposta máis quería dar a señora Por rematar, tamén a respecto da oferta cultural, claro, dicir que Santiago de Compostela non ten unha oferta cultural estable e atractiva ao longo do ano, é moito dicir. Igual, efectivamente, estáse referindo a señora Val ao, como dicía o señor Duras, grandes macroeventos que nós xa dixemos moitas veces que nos parece ben que haxa algún, pero que efectivamente hai que ir a
si temos as infraestructuras e hai que ir ao custo destes eventos, porque, por exemplo, para o Son do Camiño hai unha subvención directa da Xunta de Galicia de máis de 3 millóns de euros. Evidentemente, creo que a ninguén se lle escapa que co orzamento do Concello de Santiago non pode o Concello de Santiago. De feito, estes eventos sempre son financiados pola Xunta. O que habería que ver é onde se fan todos estes eventos, onde se invisten estas cantidades. Eu sempre fago a broma de que se a Xunta de Galicia me dá a metade, dalle a Santiago a metade do que lle dá a Coruña, teríamos unha programación cultural moitísimo máis ampla e diversa, aínda que outra cousa é cal consideraríamos nós unha oferta cultural máis acaída. Eso rapidamente. O tema da Rocha Forte, por si non ten a información a señora Val, nos licitamos unha limpeza e desbroce da zona do Castelo da Rocha Forte que ten que incluir unha limpeza con control arqueolóxico, evidentemente. Ese proceso quedou deserto e agora volvémolo a licitar. Poden facer un menor perfectamente para facer unha limpeza puntual, porque realmente ir a Rocha Forte e atoparse así, realmente, sí, e saben vostedes que é posible. O digo porque entón, simplemente por dicir que quedou que eso foi unha mala sorte, porque xa tiñamos preparado incluso un programa de visitas guiadas que íamos a facer e que estamos á espera de que este ben. E por rematar xa moi rapidamente, en canto a Xunta, claro, falamos de dúas cuestións. Por un lado, nas que a Xunta debería implicarse e non o está facendo. Por un lado, no tema da conectividade aérea, desto xa falamos moitísimo, pero que a min pareceme tremendo que sexa o turismo de Santiago quen en solitario ten que manter todas esas negociacións, todas esas conversas, e seguimos exactamente no mesmo punto. A Xunta anunciou 200.000 euros, pero non acaba de concretar nin como, nin de que forma, e é o Concello de Santiago e, polo tanto, os composteláns e as composteláns do seu peto quen ten que seguir facendo esas campañas, que xa digo que se poden seguir facendo este ano grazas ao imposto de estadías, digo porque despois non se sabe onde van os cartos, e isto está explicado en pleno municipal e o sector, pero concreto aquí, que se poden facer grazas a iso. E logo estamos moi preocupadas polo Xacobeo, é dicir, no anterior Xacobeo, 2 anos antes había unha comisión na que o Concello tamén estaba para tratar este tema. A 29 de xuño de 2026 nos seguimos sen ter ningunha información do Xacobeo. O sector está preocupado, nos tamén deberíamos estar traballando nese sentido. Vale, pediu María Baleato. Sí, por favor. Con respecto ás campañas que comentaba a señora Louzao, claro que fixeron varias campañas, 3 campañas en concreto, pero é importante ver os resultados que se acadaron con esas campañas. Santiago é frágil, Santiago con tempo e Santiago moito máis, e verdadeiramente, creo que xa lle dixen unha vez, señora Louzao, Santiago non foi moito máis, neste caso foi moito menos, porque houve moitos menos congresos. Con respecto aos grandes acontecementos, señor Duro, pois probablemente teña vostede razón, tensionen, iso non lle vou a discutir, pero creo que sí que temos o multiusos de SAR e que pode ser aproveitado porque ten unha capacidade importante, e eu creo que aí perdemos certo pulo. Con respecto ao Apóstolo, tamén estamos ansiosos por saber cal é a programación que imos ter para o Apóstolo. No Apóstolo, en esa semana concretamente, é unha semana que ten detectado o sector turístico, e así o avalan os informes, unha baixada sempre moi importante de ocupación. No Apóstolo, os hoteles de Santiago non están cheos. Entón, pois, esta sería unha oportunidade fantástica para testar as medidas e a programación e ver se de verdade pois acadan os resultados que anuncian. Con respecto á Xunta de Galicia, a conectividade, a Xunta de Galicia ofertou 200.000 euros por aeroporto, e o Comité de Coordinación Aeroportuaria no que vostede está presente, eu non estou ali, entón non coñezo os plazos, pero agardo que cumplan a súa palabra e supoño que estarán niso. Con respecto tamén ao Xacobeo, hai un comisario do Xacobeo, o que vostede pode chamar, e entendo que lle atenderá perfectamente e que colaborará con vostedes no que sexa necesario. E con respecto á tasa turística, non sei se me das despois a palabra, Álvaro. Sí, falaremos despois da tasa turística en si mesmo, do destino dos fondos. Pide rapidamente Marta, que está falando moito hoxe. Marta. A ver, moi breve. E despois Sandro. A ver, a programación cultural que hai agora é boa. Eu non vou a criticar a programación cultural que hai a largo do ano. O que digo é que non está a ser suficiente desde o punto de vista de atraer turismo de calidade que durma, que pernocte en Santiago, e os datos o demostran. Non estou falando de macroeventos. Coruña, por exemplo, non fai macroeventos. Fai macroeventos puntualmente, e máis, creo que nós facemos máis macroeventos co Son do Camiño do que pode facer Coruña. E, sin embargo, ten unha pernoctación estable. Bueno, está, insisto, nos están chegando os números de Santiago. Aumentou en 30.000 euros, 30.000 persoas o número de pernoctacións, e o dato acumulado
a maio de 2026 é similar ao dato de Santiago de Compostela. É similar, acabo de decilo. Dato, Santiago, 433.721. Coruña, 410.955. Conxunto, non en maio. Exacto, de xaneiro a maio, porque é o que estamos mirando aquí, acumulado. Entonces, claro que se pode facer unha programación máis ambiciosa complementando a broa programación que existe na actualidade e tomando como referencia, como xa dixen varias veces, pois o exemplo de Coruña, que insisto, non se trata de que o Concello poña máis cartos, trátase de que o Concello cree as condicións adecuadas para que os promotores veñan a Santiago. Esa é a clave. Compostela Aberta. Agradezo o espazo que me deixa Marta ahora para contestar, que levaba un rato aquí esperando. Eu quería volver sobre un dato que deu miña compañeira María Baleato, que son os 200.000 euros da Xunta para cada aeroporto, porque defínese por si mesmo. É unha cantidade absolutamente ridícula para o que se pretendía facer. E claro, cando falamos do aeroporto Santiago, pois leva o nome, Santiago, Rosalía de Castro, pero realmente non é o aeroporto Santiago, o aeroporto Santiago de Melide, de Ribadeo, de Lugo, Entón, por eso, insistimos que é imprescindible a implicación da Xunta de Galicia, non só no de Santiago, en todos, pero no de Santiago particularmente por ser digamos, a capital de Galicia, a zona máis central dos aeroportos que temos aquí e o que máis nivel de conexións ten. E necesitamos esa implicación, e esa implicación non son 200.000, ni 150.000, ni 75.000 euros. É planificación, é coordenación, e se fai falta investimento. E aí creo que é un das liñas de traballo que se pode mellorar claramente. Perdón, sí, só simplemente un pequeno matiz. 14 millóns de euros destina a Xunta de Galicia a promoción. Entón, onde, María? Onde está esa promoción? 80 destinos... nos medios deste país. Aí non fai falta promocionarse. Bueno, eu podo dicir que son 14 millóns de euros, entón a Xunta de Galicia non cree na financiación das rutas aéreas. Entón, bueno, financia en promoción en destinos. Cabe na programación, Miriam, cabe na programación de unhas festas ou programación cultural que organice o Concello e que sexa de pago para que axude as arcas municipais a poder sacar adiante outra programación de outros artistas ou non? Sí, eu penso que non, eu penso que sí que se valora e sí que é unha posibilidade que eu penso, ademais é que eu non son nada defensora dos eventos absolutamente de balde, pola miña experiencia tamén, como sabedes, traballo no sector cultural, moitas veces o que sucede é que nos eventos de balde, pois non, por desgraza non todo o mundo ten a mesma responsabilidade e hai un alto número de entradas que finalmente quedan sen usarse. Entón eu sempre prefiro defender un pago aínda que sexa simbólico, evidentemente, que non que todo ten que ser a cultura accesible a todas as persoas, pero pois moitas veces, por exemplo, nos concertos das festas sí que se valora que poida haber un pago, ese non sería a cuestión. A cuestión é que vai moito máis alá e daría para, claro, cada un destes puntos darían para un debate moi en profundidade. Eu, simplemente por aclarar algunha cuestión que se dixo aquí, isto que comentaba a señora Baleato dos 14 millóns de euros que a Xunta sempre di tamén no comité que inviste e nos pedimos que nos desagregara en onde está ese investimento, porque o que seguimos en entender é como precisamente unha Xunta, pois precisamente que fai ese importante investimento en promoción, por que se nega a facer promoción pois na revista dun avión ou na cabeceira dun avión ou nun aeroporto. Non o entendemos. Por que? Pois porque ese investimento pois faise onde se fai e non ten o obxectivo de aumentar a conectividade aérea. Non falamos de subvencións, aquí ninguén subvenciona as compañías aéreas. A min gustaríame destacalo porque sempre se di o mesmo. Falamos de campañas de comunicación, de promoción desas rutas en soportes dos propios aeroportos e avións que son perfectamente lícitas, perfectamente legais e que fai absolutamente todos os territorios do Estado exceto Galiza. E así estamos como estamos. Podemos non querer facer iso, pero entón asumamos as consecuencias desa decisión. O que non se pode ao mesmo tempo é dicir non imos facer esas campañas e criticar que baixa a conectividade aérea. A Xunta ten reunións con algunha compañía aérea, sabe perfectamente o que lle din todas, esa é a realidade que temos. Aínda así, por aclarar outra cuestión, a mí non me gusta nada de compararnos entre cidades galegas, pareceme que non debíamos de caer niso, pareceme totalmente innecesario e además que está máis que demostrado que as persoas que van a unha das cidades sempre acaban indo a algunha das outras e que é unha alimentación que é boa, que é positiva, pois quedan en Compostela e van pasar un día a Coruña, quedan en Coruña, veñen pasar un día a Compostela, evidentemente nos temos que traballar porque veñan a Compostela, pero pareceme
non sei, ata triste eso de andar comparándonos a ver se hai sorpaso, non hai sorpaso e a onde chegamos. Pero o dato de maio, pois tamén é importante dicilo. En maio, en Santiago de Compostela, houbo 140.180 estadías e en Coruña 91.000, en Vigo 78.000, é dicir, falamos de datos diferentes moi importantes. E o que é tamén un dato a destacar no turismo internacional. Nós traballamos moito para aumentar o turismo internacional porque é o que ten un maior valor engadido, que queda máis días e o que fai un maior investimento na cidade. En Santiago houbo 99.362 turistas internacionais, en Coruña 25.000 no mes de maio. A mí non me gusta nada dar estes datos, de verdade que non me gusta, pero tamén ponderemos para ver a realidade do que temos. É certo que somos plenamente conscientes da baixada dos datos nos últimos meses, igual que somos plenamente conscientes do aumento tremendo dos datos nos últimos 4 anos, que foi un aumento nunha escalada moi importante, e que sempre que sucede iso, logo nun destino, hai un momento de estancamento e de equilibrio. Entón, superamos o 1,5 millón de estadías anuais que nos situaron como principal destino turístico galego e como principal destino de todas as cidades patrimonio da humanidade do Estado español. Seguimos sendo, pero é certo que os datos estamos tamén nun contexto internacional que se estabilizaron e que baixaron polas cuestións que hai un porqué, hai un motivo, non é, se non buscáramos o motivo, poderíamos estar moito máis preocupados, pero hai un motivo, polo tanto, vamos a agardar agora a que o aeroporto volveu a abrir con moitas mellores conexións para ver como se desenvolven eses datos. E só por rematar, e entrando xa no imposto de estadías, falaba antes a compañera María Baleato de que non segunda quincena de xullo hai como un estancamento, o sea, unha lixeira baixada a respecto de outros meses. Xullo nunca foi o mellor mes para Compostela, tampouco agosto, e máis que a segunda quincena, o sector o que indica que a peor é a primeira quincena. Entón, neste sentido, nós este ano o que fixemos foi promover que en Compostela houbera os Xogos do Eixo Atlántico na primeira quincena de xullo. Vai haber máis de 3.200 deportistas e todas as súas familias, e un investimento importante que o Concello de Santiago pode facer tamén grazas ao imposto de estadías turísticas, e que entendemos que vai axudar a que haxa pois moitas máis persoas nesa primeira quincena. E na segunda quincena, nas festas do Apóstolo, tamén xa o sabe o sector e tamén xa se dixo públicamente, volveremos a recuperar ese videomapping sobre a fachada do Obradoiro durante varios días alrededor do 25 de xullo, que tamén se fai co imposto de estadías turísticas. É dicir, sí que estamos tomando decisións e sí que estamos fomentando eventos que poidan axudar a mellorar nos momentos nos que a baixada de turistas será algo máis elevada, pero aínda así os datos de xullo son moi bons, é dicir, non temos un 100% de ocupación, pero tamén temos que ser conscientes do número de estancias hoteleiras que ten Santiago. En xullo, falo en xullo. Digo, estes dous eventos son no mes de xullo. E o que digo é que o número, cando comparamos o tanto por cento de ocupación, temos que ser tamén conscientes do número de camas e do número de estancias hoteleiras que hai en Santiago de Compostela e nos outros concellos, que é moitísimo. Entón, para unhas cousas nos comparamos. No, e a mí non me gusta, eu non me compararía nunca. Vaya por diante. Ese é un argumentario pero si nos comparades, que vostedes sacan habitualmente. É que é unha realidade, é objetivo. Entonces solo nos vamos a comparar nos con nos mesmos. E o certo, eu dixen que non me compararía, pero nós con nos mesmos, o dato de maio é que a taxa de ocupación hoteleira é 10 puntos porcentuais menos que o ano pasado. 16,41%. Estaban asoltando o aeroporto. Somos conscientes. E solo un apunte. E solo un apunte. Antes decía a concelleira de Turismo, falaba das accións que estaban a levar a cabo para descentralizar o turismo. Pois non están a ter efecto. O polo menos, entonces, realmente simplemente revisen esas accións, porque realmente... Que conteste, señora Luzón, que me está pedindo tamén María o ámbito que sempre provoca eses impactos negativos, e isto é moi importante. Absolutamente, e nos estamos saturados. Vale, entón, a min aquí o que me gustaría decir tamén é que debemos de ser realistas. Descentralizar en Santiago de Compostela é moi complicado. É evidente que todo mundo que chegue a Santiago de Compostela vai querer visitar a catedral e vai querer visitar a cidade histórica. Eu creo que eso é evidente, non? O que queremos é que tamén visite outras, que se quede máis tempo e que visite outros espazos. E que non vai evitar, efectivamente, e por eso estamos tomando unha serie de medidas, poñendo en marcha unha serie de medidas, algunha delas ainda non está totalmente desenvolvida, para axudar a iso. Axudar non quere dicir que de repente van chegar os turistas e que non vayan a chegar á catedral. Deberían existir indicadores para medir ese tipo de cuestións. Encántame que me faga esa Bueno, pregunta. me parece ben. Deberían de existir esos indicadores. Imos licitar xa
está no procedemento interno, agora mesmo, se non me equivoco, en contratación ou xa en asesoría xurídica, un contrato para licitar un observatorio do turismo que Santiago de Compostela non tiña e que é evidente que debería ter. Por lo tanto, contaremos con que está previsto no plan de sostenibilidade turística de acordo coa programación que o Partido Socialista deixou aí listo. E que decidiu este goberno. E que decidiu continuar este goberno. Quere falar un apuntamento, xa que sacamos xa está a taxa turística en riba do debate, unha taxa turística que vai nas pernoctacións. Concellera, existe algún tipo de taxa turística para aqueles que visitan a cidade monumental? Porque moitas veces se achaca a moita excursión, a sería aplicable... É que non podemos aplicarlle unha taxa ás persoas que visitan Compostela porque visiten Compostela. A nosa Constitución non permite iso. O que podemos facer, xa o estamos facendo, pero estamos traballando para modificar esa ordenanza e aumentar o que pagan os autobuses que aparcan nos aparcadoiros públicos. Xa pagan unha parte, pero o que queremos é modificar a ordenanza para que paguen en función do número de persoas que achegan. Pero aínda así, hai moitísimas persoas que chegan camiñando, que chegan nos seus vehículos, ou que chegan e os autobuses non aparcan na Dársena, e baixan no Monte do Gozo e baixan camiñando, non se lle pode aplicar unha taxa. Pagar por entrar ao patrimonio, pagar por entrar á catedral... Non o permite, por entrar á catedral é unha decisión da Igrexa. Só da Igrexa. É unha decisión da Igrexa. Partido Popular. Sí, ben, eu quería facer respostas así rápidas a varias cuestións que saíron aquí sobre a mesa. Con respecto á comparación que facía a miña compañeira, a señora Abal, eu creo que o goberno non quere que nos comparemos con Coruña porque salen mal parados, simplemente ese comentario. Con respecto ás campañas da Xunta e as campañas do Concello, pois alégrome de que creen ese observatorio. Vostedes din que as campañas da Xunta teñen resultados cero, eu tamén lles digo que as campañas do Concello pois tamén teñen uns resultados negativos. Eu que creo que non podemos perder de vista que Santiago é a capital de Galicia. Entón, temos que traballar con moitísima ambición. Eu creo que esa é a clave e que ademais creo que Santiago sí que perdeu certa efervescencia que tiña en épocas pasadas e, polo tanto, eu creo que non deberíamos olvidarnos diso. Con respecto á taxa turística, sí que me gustaría facer un apuntamento. A taxa turística entrou en vigor o 1 de outubro do ano pasado e o goberno municipal, e aquí, señora Louzao, permítame que lle diga, e sinto terllo que dicir así claramente, tardaron 9 meses en crear a Comisión de Seguimento da Taxa Turística. Iso é algo inconcebible e inadmisible. Por qué? Porque ambos expedientes, tanto da aprobación da ordenanza reguladora da taxa turística como o regulamento de creación do Foro de Turismo Sustentable, como eles lle chamaron, deberían terse tramitado conxuntamente. Quero dicir, non podería tardarse tantos meses ou non poderían tardarse tantos meses en entrar en vigor a Comisión de Seguimento da Taxa Turística. Por qué? Porque a normativa di que ten que estar creada nun prazo máximo de 6 meses. Van alá 9 meses. Entrou en vigor agora a semana pasada e o máis importante que é o que quería dicir aquí é que o sector turístico e tamén as asociacións de veciños e os partidos políticos estamos nesa comisión para asesorar e seguir. Entón non só vale que o goberno traslade unha información, teríamos que asesorar e seguir. E ademais ese seguimento e asesoramento debería ser permanente, así o día normativa. Polo tanto, eu non sei se a concelleira non lle trasladou ao sector a información ou non lle chega a información, pero que non é só un traslado de información, é un asesoramento e un seguimento. Polo tanto, lle convido a señora Louzao que nos convoque, supoño que o estará a facer nos próximos días e que podamos participar nesas decisións. A ver, por orden, Marta e Miriam. A ver, desde o Grupo Municipal Socialista estamos moi preocupados por esta cuestión e iso dixemos en reiteradas ocasións. O pasado 26 de xuño entrou en vigor precisamente o regulamento do Foro de Turismo Sustentable e é urxente que ao longo do mes de xullo se convoque tanto o Pleno como a Comisión Permanente, porque o Goberno Municipal está anunciando o suposto destino, digo suposto porque algunhas cuestións xa estaban financiadas, xa viñan financiados de xeito ordinario con cargo ao orzamento e outras cuestións como, por exemplo, o Arco de Mazarelos está financiado e vais a executar polo consorcio. O Goberno está decidindo ou está anunciando xa o destino desos ingresos dos 3 millóns de euros sin o informe preceptivo que dice a ordenanza
reguladora da tasa fiscal dice que debe ser previo informe da Comisión Permanente. E isto é moi importante, o dice a ordenanza fiscal. E estamos xa prácticamente no mes de xullo e a día de hoxe a Comisión Permanente non se reuniu. Son consciente que é porque acaba de entrar en vigor, pero nós, o Grupo Municipal Socialista, xa lle dixo ao Goberno Municipal que o tempo que se aprobaba a tasa turística había que crear xa a Comisión Permanente, porque senón non iba a ter bons resultados. E a día de hoxe, pois bueno, non sabemos nada. E é importante, non só, insisto, decidir o destino desos 3 millóns de euros, sino que tamén o Goberno Municipal debe de informar exhaustivamente e minuciosamente da cantidade liquidada con cargo ao ano 2025. Ben, pois nada, por dar resposta a estas cuestións, vamos a ver, por un lado, efectivamente a min teríame gustado que o regulamento do foro estivera aprobado con antelación, creo que é evidente, pero tamén o digo e non teño ningún problema en recoñecelo, pero houbo un procedimento longo porque houbo unha negociación co sector e coa veciñanza para ver que persoas formaban parte, como, quixemos facelo participado e polo tanto, pois eso alongou un pouco os prazos. E logo, pois a burocracia que isto, se non me equivoco, aprobámoslo no pleno de marzo, pero todo ten os seus tempos de exposición pública, de aprobación definitiva e demais, e polo tanto, pois como ben din, entrou en vigor a aprobación definitiva o 26 de xuño. Xa teñen que ter vostedes, xa lles tivo que ter chegado os grupos políticos a solicitude para que nomeen o representante e o sustituto hai uns días, estamos indo todo rápido que podemos, agora temos, pero todo ten o seu tempo, agora todas as entidades teñen que nomear os seus representantes porque queremos convocalo evidentemente canto antes. Entón, por rematar, perdón, que van tarde. Eu acabo de dicir que non teño ningún problema en recoñecer que a min gustaría metelo aprobado antes. Si ben é certo, tamén que tampouco estamos falando de tanto tempo, é dicir, isto entrou en vigor o 1 de outubro. Non é tanto por cuestión de tempo, sino por cuestión de que é unha cuestión delicada, desde o noso punto de vista, incluso desde o punto de vista xurídico. Sí, pero nós poderíamos ter feito, certo é, como fixo o Concello da Coruña, que creou unha comisión de 6 persoas e listo, pero nós decidimos que nos parecía mellor facelo mediante un foro moi amplo, con máis de 50 persoas. Iso alonga o tempo e complica a xestión, pero creemos que é para un fin mellor, para que toda a veciñanza, todo o sector, todos os representantes políticos, nun sentido moi amplo, tamén todas as entidades que teñen que ver co turismo da nosa cidade, poidan estar representadas aquí. Poderíamoslo ter feito, efectivamente, 2 do Concello, 2 veciños, que é o que di a norma. A lei da Xunta só di iso. Nós fomos moito máis alá porque nos parece que é importante facelo de maneira participada. E así se fará. Este primeiro ano, certo é que é un ano anómalo, porque é o primeiro, porque entrou en vigor o 1 de outubro, porque os orzamentos teñen que quedar feitos de antes para poder logo pasar todos os trámites e, polo tanto, tivo que o Concello xa decidir en que se ia investir neste primeiro ano. Existen modificacións orzamentarias. Efectivamente, existen modificacións. Si me deixa acabar de explicar, efectivamente, eu xa en todas as xuntanzas co sector e tamén no pleno, porque isto xa se falou nas xuntanzas co sector e tamén no pleno municipal, xa dixemos que o Concello tiña unha proposta que se podría modificar, efectivamente, pode haber modificacións orzamentarias. Tamén é certo, importante dicir, que a lei dalle a este foro as capacidades de seguimento e asesoramento, non de decisión executiva. E hai que asegúrolle que a sei de memoria. Vale, seguro que sí. Xa sei que ten que haber un informe permanente, asesoramento, seguimento permanente. Entón, evidentemente, este ano é un ano excepcional no que nós xa tivemos que ir tomando decisións que fomos contrastando co sector nas reunións mensuais que mantemos co sector de aloxamento desde o pasado mes de novembro, precisamente, dicindo que ata que non entrara en vigor o foro teríamos estas reunións mensuais para ir tratando todo isto. Tamén se explicou no pleno, tamén se poden facer modificacións, pero para min o importante é que o imposto de estadías chegou para quedar, que se está poñendo en marcha un foro moi participativo, moi amplo e que é positivo e polo tanto creo que iso é importante. 2 meses antes ou 2 meses despois non creo que vai a cambiar o verdadeiro obxectivo de todo este traballo que fixo este goberno municipal. Xa por rematar, non teño ningún problema en compararme con Coruña, porque é que non é certo que non nos queremos comparar con Coruña porque os datos son peores. Prácticamente todos os indicadores son moito mellores en Santiago de Compostela que en Coruña, e que en Vigo moito máis aínda, é dicir, é unha realidade, está aí, os datos podeos mirar quen queira. Non é ese o problema. A mí pareceme que é un problema de concepto, de entender que igual que entendemos que o sistema aeroportuario debe ser de país, entendemos que tamén que debe de haber unha política turística de país. Nos defenderemos, evidentemente, que veñan a Compostela, pero entendemos que facelo de maneira consensuada e de maneira coordinada de país vai ser bo para todos e todas. Non que por nada, pero quedan 2 minutos apenas.
Sí, Xanduro, para ir concluindo. Eu quería apuntar dúas cousas neste último que dixo Miriam, que ten toda a razón, que nos como capital e como remate do Camiño de Santiago sí que asumimos unha responsabilidade, porque sabemos que os Camiños de Santiago deixan riqueza en todos os pasos intermedios, en sitios do rural que, bueno, pues tiñan unha peor situación económica, evidentemente asumimos esa responsabilidade, pero entendemos que, como decía Miriam, non é Santiago neste caso. Santiago é o punto final. Ten que ser unha xestión de país como, bueno, máis ou menos apunta así. E logo quería apuntar, isto xa o deixo como reflexión, ten que ver coa descentralización, ten que ver cos fluxos turísticos. Cando falamos de descentralización de turismo, creo que debe quedar claro que non significa trasladar o problema de saturación dun punto ao problema de saturación a outro punto. É unha cuestión de xestionar os fluxos para que seamos capaces de convivir a xente que vivimos neste municipio, que a xente que nos visita, que é benvida, que isto, antes de que me salte o Partido Popular chamándome turismofóbico, non estou indo por esa liña. Simplemente xestionar o fluxo turístico para que ese fluxo de visitas tan importante que todos queremos non afecten ou afecten en positivo a vida diaria do noso municipio. Veña, 20 segundos Marta, 20 Pepe e remata a transparencia e a participación non pode quedar simplemente escrita nun regulamento. E isto digo porque todas aquelas entidades que están chamadas a formar parte tanto do Pleno como da Comisión Permanente, toda esa tipoloxía de entidades se queixan precisamente da falta de transparencia do Goberno municipal, tanto asociacións veciñais como entidades o sector turístico. E isto, a xestión da taxa turística e dos cartos da taxa turística é un exemplo importantísimo, é un exemplo realmente moi evidente, porque, insisto, a ordenanza fiscal, que é unha norma que está por riba do orzamento municipal e evidentemente por riba das decisións que poida adoptar o goberno na xunta de goberno local, establece que debe afectarse previo informe da Comisión Permanente. E o problema é que estamos xa no mes de xullo e que non vai dar tempo a executar os 3 millóns de euros que se prevean comentarios recabar. brevísimos, con respecto aos prazos e o tempo. Eu solo recordarlle a señora Luz Favo que para ela non son importantes, pero é o que di a normativa. Non dixen que non foran importantes. Bueno, vostede, pues non sei as palabras exactas que dixo, pero que non lle deramos importancia aos prazos, eu creo que son un exemplo de xestión pésima por parte do goberno municipal. E con respecto ao diálogo que acaba de dicir a señora Abal, estou de acordo con ela, creo que a falta de diálogo neste asunto, aínda que a señora Louzao di que se reúne unha vez ao mes, pois non debe de chegar, igual hai que facer unha reunión cada 15 días porque non debe ser suficiente. Para rematar, Miriam Louzao. Outro día, si queres, podemos volver a falar do imposto de estadías e que a señora Baleato nos explique a interlocución que tivo a Xunta de Galicia para poñer en marcha o imposto de estadías, que o fixo cunha autoenmenda do propio Grupo Popular ao texto da lei de acompañamento dos orzamentos, é dicir, non hai forma máis enrevesada de facelo, nin falou co sector, nin falou ca FEGAM, nin falou con absolutamente ninguén. Entón, pois nada, está moi ben dar consellos, pero está ben tamén aplicalos a un mesmo. Eu creo que, por rematar, como dicía, que creo que o importante é que temos ese imposto de estadías que axuda a que as persoas que nos visiten colaboren económicamente con un impacto económico, principalmente que tiñan que poñer do seu peto os composteláns e as compostelás, que iso permítenos ter 3 millóns de euros máis para facer moitas outras cousas, como pode ser mellorar contratos, etcétera. Non soamente os cartos teñen que ir pro sector, xa dixemos moitas veces que unha parte debía ir para mellorar o sector, para poñer en marcha eventos como os que nomeei aquí, por exemplo, e outra parte para axudar económicamente ao impacto que tiñan as arcas do Concello, pois a xestión de todas esas persoas que, como dicía o meu compañero Xanduro, por rematar, quero dicir que son absolutamente benvidas. Miriam Louzao, María Baleato, Marta Val, Xanduro, graciñas. Moitas grazas.